cando veu a médica a verme, non, porque primeiro fun á xunta enfermera, e veu a xunta miña e preguntoume, dixome, non tens nada que dicirme? E dixen eu, non. E volveume a preguntar, dixome, non tens nada que dicirme? E dixen eu, non. Porque non era capaz de dicir yo, nin á médica, nin a miña familia vía como me quedaban moitas veces, víame marcas, tampouco non era capaz de dicirle nada a nadie. Miña irmán víame que tiña a mellor nos pés e nas pernas, porque el podía ser hai que dicir, podía ser calquera pau, sabes, que a mellor que tuvera espiñas, entonces el daba, entonces quedaban marcas. E ela dicía, como podes aguantar eso? Non sabía a resposta. Todas as mulleres, por favor, non aguantar. Eu sei que non é fácil dicilo así, porque a mí tamén me podían decir, eu digo sempre, non lle dicir a unha muller maltratada, a min se me dan un bofetón non vou a recibir outro, porque non saben, non sabedes o que estamos pasando, porque se souperan o que estábamos pasando, non íbamos a aguantar como aguantei eu 4 anos. Entón, pois que sapan, dade o paso, é mellor estar, quer dizer, é mellor estar aquí contando, non estade sola. Pois ao principio era genial. Ele empezou moi ben, durante 2 anos, foron 6 anos que estuve con esa persona. Non vivíamos en parella. Moi ben, quer dizer, ele enamoroume de maravilla, quer dizer, eu estaba super feliz. Un día chegou a casa e empezou quer dizer, a insultarme. Cando nunca fixo nada deso. Pois a decirme, non vales para nada, quer dizer, tes un corpo que te colganche as pieles, quer dizer, un corpo físimo, a ti non máis que te quero eu, dicíndome de todo. Dicíame, eres unha puta. Eu non son unha puta, eu son Loli. Entón, bofetón. Quer dizer, bofetón ou quer dizer, unha tirada de pelos, unha boa tirada de pelos. Entón, volvíamos a repetir, dime que és unha puta, que non son unha puta, que son Loli. Entón, vai bofetón. Entón, ao final, eu tiña que decir, son unha puta. Colleu unha braga, mexou nela, obligou-me a poñela na boca, que eu non quería, tapoume toda a cara con un fil, e, bueno, por aquí puxome unha braga para que eu non vira. E aquí, puxo así unhas cousillas aquí, para que eu pudera respirar. Eu, claro, non vía nada. Entón, aí, depois xa me, quer dizer, el traía bimbios, e dábame, pois, con bimbios, imagínate como podía quedar o meu corpo. Claro, el tapábame, porque eu a vivir nun piso, para que eu non gritara, además para que eu tampouco non me pudera defender. Aí tamén, pois, a min cortoume toda a barriga con un cúter, en cuadradiños, prendeume lume, eu sentí, ao estar así tapada, eu estou indefensa, non sei o que me van a facer. Eu sentí que me botou algo aquí na ingle, algo frío, e de repente xa vexo que, bueno, que me estaba queimando. E nada, tuve unha queimadura de 3º grado, e cando eso, el quedou todo tranquilo, e dixo, nin se che ocorra dicirte nada ao médico, porque sabes o que che vai a pasar. Eu aguantaba, porque eu non era eu.
porque eu estaba amenazada, dicíame que calquera día mátote. Entón eu non era capaz de dicirlo a nadie. E pois tamén creía, depois de que ele me pegaba, tamén creía que acabábame de pegar. E dicíame que sepas que te pego, pero porque te quero. Eu quería eso. E que daba un bico, e quedaba toda contenta. Eu teño toda a espalda marcada de apagar os pitillos. Queda así unha pega ben grande. Primeiro quería eso, esa persona, a súa, non vou dicir o nome, empeza por F, e quería, de principio puxe unha F, depois xa, non, dixo, xa está como unha P de puta. Era o que ele decía. Chegaba, collía unha agulla, sacábame a lengua á forza e clavábame aí a agulla, non podía cerrar a boca. Nin podía tampouco, quer dizer, sacala. E así, con esa agulla aí, pois pegábame, pois a mí tamén quedado as mandíbulas, que, bueno, teño dislocada. Xa, bueno, xa temblaba, xa tiña que tomar tranquimacín, hasta me ten dado el pegándome, así que imagínate, porque temblaba, e xa me vía, quer dizer, se antes me vía na morte, aí xa me vía que calquera día que non iba a salir dela. E non sei, un día, pois, houve así un flash que me veu e dixen, non, isto ten que se acabar. E xa empecé, antes de deixar con el, xa empecé a falar, que é dicir, co abogado. Pero podo dicir, con palabras ben altas, que, é dicir, ben altas, que diga, dicilo para todo o mundo que é un maltratador porque eu teño unha sentenza. Dade o paso, é mellor estar, quer dizer, é mellor estar aquí contando, non estade sola. Porque aquí temos, quer dizer, unha maravilla. Eu non sei noutros ayuntamentos, pero, quer dizer, aquí en Padrón, Roi Salado, o Centro de Información á Muller, o CIN, temos, para min, teño a mellor letrada, que é Isabel, e a mellor psicóloga, que é a Mercedes. Eu estou encantada da vida. Non me sinto sola para nada. Sinto que hai casi 3 anos, ainda sigo o tratamento. Ao principio, claro, eu máis axunto a Mercedes, a psicóloga, ora xa vou menos normal, porque xa vamos mellor, pero que non dar o paso, por favor, que den o paso. E por iso eu estou dando este vídeo, dando a cara, para que, eso, que si a miña testemunha fai de que algunha muller este vendo isto, ou vexa isto, fai que lle dei o valor de dar o paso, por iso estou aquí.